Bueno, os que vivides no rural, que alegría cando escoitades ese toque de bocina do Ultramarinos, verdade? Home, que chega vos ás portas da vosa casa e trae sempre de todo, mira, de pa aí, porque trae froita fresca, trae carne, trae peixe, trae bebidas, a verdade é que é comodísimo. Pois unha desas persoas, un deses vendedores é Michael, e hoxe estamos con el. Mirade, Michael fai 300 kilómetros a semana. El vai por moitos concellos, vai por Valdodubra, vai por Carballo, vai por Trazo. O que pasa é que Michael estáse plantexando que o mellor ten que deixar isto do supermercado ambulante. Por qué? Porque que di que no rural cada vez hai menos xente. Os máis novos, ademais, prefiren coller o coche e ir ás grandes superficies e non mercarlle a el. Así que di que a cousa anda un pouco complicada. De todos os xeitos, a ver como lle contamos isto aos seus clientes, porque están encantados con el. Nós hoxe fomos de ruta con Michael, e dende logo, os clientes, sobre todo as clientas, ven o chegar e ponse os ollos e que din que é encantador, que sempre trae de todo e, sobre todo, ata lle trae cotilleos da zona. Chourizos, plátanos, café e moitos outros produtos cun tendeiro a domicilio. Michael, cantos anos levas con este súper? Pois levarei 12 anos, prima, ou menos. Esta é a túa forma de avisar que chegas, non? Sí, esta é a miña forma de avisar. A ver, que moita xente igualmente se chega á súa casa e como se sabe máis ou menos a que hora vou, moita xente xa está esperando. María, compralle moito a Michael? Pois é o único que ven por aquí, é teño que comprarlle aunque non queira, aunque non quixera, Estrella, cantos anos leva comprándolle a Michael? Ai, xa non me acordo, moitos. Daríalle pena que deixara de vir por aquí? Pois sí, claro. Merqueille azúcar moreno, limpiasuelos, salchichas, pimentón dulce. Ángeles, mercaslle moito a Michael? Todos os jueves que ven a esta hora e cando facemos aquí compra que temos así pendiente e cousas necesarias. E aproveita para falar con el, así... Sí, cando nos cadra, sí. Tamén sirve para enterarse aí de... Exactamente do cotilleo, para enterarse do cotilleo, que ven moi ben, Cantas horas ao día pasas de reparto? Por exemplo, os lunes e os martes é o día que menos horas fago, despois o miércoles xa é máis jodido. Farei sobre 12-13 horas. E cantos kilómetros pasa a semana? Sobre 300, por aí 300, 400, 300. Sale rentable ter un supermóvil? No, hoxe en día no. Eu acórdame antes que facía sobre 8 horas ao día e ganabas de sobra. E hoxe en día nada. Hoxe en día faz 12-13 horas e non ganas nin a mitad do que ganabas antes. A ver, ao mellor ainda me planteo ainda cambiar de traballo, tal. A ver, estou barexando aí moitas opcións. Sobre todo para xente maior, que aquí nesta aldea toda xente moi maior e ele é un servicio necesario. Aquí todo o mundo lle fai a comprarlle, pois bueno, que necesita. Michael, como ves o futuro? Bueno, non vexo moi ben, a verdade. Jódeme deixar todo este choio despois de tantos anos, pero... É a xente, non? É a xente xa en sí, é claro. E xa depende de ti directamente, porque se cadra os fillos viven che en Lugo, viven che así tal, e venlle unha vez ao mes velos, non máis. É claro, se che dependen de ti, se non ten nin coche ni nada. Ese é o problema de todo iso.